Hola, son Diego, un neno do día cabe. Hoxe quería explicar un mundo non mineral chamado Agua do Sosteno. Unha casa de Arrabreiro vivía un matrimonio co seu fillo Pedro. Pedro era un neno vividor e amante. O pai mandaba cogando ao monte, pero que quería andar por aí e vivir do conto. Arrimados en montes laterais de curas ricos, onde de vez en cando caía un par de vasos de viño ou unha comida de lana. Un día o cura invitou a jantar. O cura, sabendo que Pedro era moi pillo, dixía a súa criada que preparara un bistec grande que o pequeno serviu nunha bandexa. Sentaronse a comer e a criada dixo os bistecs, o grande e o pequeno. E o cura dixo, Pedro, sírvete. O Pedro dixo, non, vostede que é invitado, non se fale máis, se vai Pedro e collo moi grande. E di o cura, Pedro, que se de mala educación? Pero acaso, se tú tivera que querer, eu te diría o pequeno, claramente, o sei o ten.